A industria alimentaria é un dos ciclos con máis saída do CIF Coroso, ademais da área de frío e calor. Robótica e obra civil son dos opcións máis novas que están a ter máis demanda. O curso 2025-2026 está a piques de rematar, polo que os centros de ensino, sobre todo os de formación profesional, teñen a vista xa no vindeiro curso. O CIF Coroso contará cunha ampla oferta de ciclos e un área na que máis saídas hai é a industria alimentaria. Os sectores máis punteiros a día de hoxe na nosa zona, non había que ver outras, pero a nosa zona é a industria alimentaria. Sabedes que aquí estamos a tope de empresas manufactureiras, vale? Dedicadas ao tema máis do peixe. Se vamos a outra zona, pois a mellor as carnes ou o leite, etc. Pero que aquí a día de hoxe, alguén que faga alimentaria básico, medio ou superior, ten unha salida, pero moi boa, casi inmediata, vale? E tamén o tema da familia de instalación e mantemento. Eses ciclos que temos, o medio de frío, que chamamos frío, ou superior, tamén, teñen moita cabida en empresas de automatización, en empresas frigoríficas, e pois nas fábricas. Vale? E si que vemos que non temos tanta matrícula, é unha pena, a verdade, porque a inserción é altísima, altísima. Tamén ten que ser vocacional, Xa que sinala que son ciclos complexos cunha parte moi matemática e de física. Pero sí que a inserción é brutal, a verdade. Non hai suficientes titulados para mandarlle. E animar tamén sempre, non podemos esquecer as chicas, que este ano xa houve máis mulleres apuntadas nos nosos ciclos, pero bueno, sigue sendo aí un hándicap. Na industria alimentaria sí que hai bastantes, a verdade, temos os ciclos moi mixtos, pero en tema de coches, robótica ou de frío, sigue habendo pouca presencia femenina. As que hai destacan, pero ten que haber máis chicas. A orientadora do centro apunta que o ciclo superior da alimentaria si ten demanda, pero o medio non conta con tantos adeptos. E tamén teñen boa ocupación. E despois frío, porque este ano estaba cheo, pero hai anos que tamén costa captar alumnado. Si, eu faría fincapé frío. E robótica, ahora que xa se coñece máis, robótica témolo ben, si. Hai pouco que o CIF Coroso implantou o ciclo de edificación e obra civil, curso a curso está a ter máis estudantes. Vai ser moi descoñecido. Este curso ben, xa temos 12 persoas no ciclo, e queremos que se correra a voz, porque é un ciclo moi completo. O nome é Rehabilitación, Decoración, Obras de Interior, vale? Pero este ano estamos enfocando bastante a temas de decoración, vale? Está moi de moda que unha persoa queira cambiar unha cociña ou queira diseñar un novo baño, etc., e que queira ver primeiro un proxecto de como lle quedaría. E aí tocas, nese ciclo, non só sabes colocar baldosas, madeira, etc., sabes tamén diseñar, vale? E tamén saben facer un bo presuposto, un orzamento, e tamén moito cálculo. A verdade é que este ano temos 3 chicas. Nunca tuveramos así mulleres, este ano temos 3 mulleres, é moi ben, a verdade. Sí que destacan no tema do diseño. Manexan programas informáticos, bueno, a verdade é que está moi ben. Están agora traballando xa. Xa que están a realizar as prácticas en empresas. Outro ciclo que foi incrementando en alumnado é o de hostelería, formación básica centrada en cociña e restauración.